Eu creo que aquí ao final o que se trata esa idea de Galicia única é intentar atopar xeitos de traballar unidos. Por eso, dende a Xunta de Galicia, e agradezo a todos os alcaldes que están aquí, os representantes da FEGAN que teñen acollido esta idea dende o principio, creo que co entusiasmo e co pulo que merecía, temos apostado, como decía, para a cooperación dun xeito aberto, dun xeito, sobre todo, flexible e dinámico. Falamos de fusión daqueles concellos que voluntariamente o decidiran, e falamos tamén de colaboración, e colaboración cada vez máis intensa no resto dos concellos que cada vez te seguro que entende máis que esta é unha vía fundamental. A Galicia única, polo tanto, non é unha Galicia sen entidades locais diversas, senón todo o contrario, é unha Galicia, sobre todo, de entidades locais que na súa diversidade, ao final, o que forman é un conxunto que non poden ter compartimentos estancos porque así non lo piden os cidadáns.